Amor me entrego. Que vivan los momentos en tu boca y en tu cuerpo. Gracias. O sea que estamos noraboa. Lo que soy por lo que puedo ser. Puedes llegar lejos, a las estrellas alcanzar, hacer de sueños realidad. Puedes volar alto sobre las olas de la fe, sin más temores por vencer, puedes llegar. Hola, boas tardes. Si queredes acercaros un pouco máis, sí, eso mantendo as distancias reglamentarias e coa mascarilla, como estamos en familia. Agradecervos a todos a presencia neste acto, que quere ser un acto de recoñecemento a esta gran deportista. Un exemplo a seguir, unha leyenda do deporte nacional e mundial. Este acto quere ser unha mostra do cariño que lle ten o pueblo de Grove e de que estamos moi orgullosos de que sea a nosa veciña. E sin máis, vai tomar a palabra en primeiro lugar outro meco que foi olímpico e agora fai as funcións de presidente da Federación Galega de Piragüismo, Freddy Bea. Bueno, eu non quería falar demasiado porque como me emociono, onde está Mascato? David, ven a chorar comigo, porque xa che digo, David máis eu intentámolo, quedamos cuarto nuns Xogos Olímpicos, que me emociono, carajo, que me vou a poñer a chorar. Bueno, que lo que hizo Teresa. Ahora que xa colla arrancada, David e eu quedamos cuartos nuns Xogos Olímpicos. David sempre foi o intelixente. Do barco, non? Eu era o forte, non era o alto, pero era o motor real pero el era intelixente. E como non quitamos medalla ao final, pois supo casarse ben, e supo pois conseguir esa medalla que soñamos e que o temos en Teresa. Como presidente da Federación Galega, pois un orgullo ter das 12 medallas olímpicas da historia da 16 que ten Galicia. E antes de poñerme despois con David a chorar da alegría, o único que podo decir, lo conseguimos. Tenemos una medalla en Europa. Nada más, muchas gracias. Ese non é Freddy, este acabou moi pronto. En segundo lugar, vai falar en representación da ADM o vicepresidente Diego Gomar, porque o presidente tuvo un asunto de última hora e non pode estar. En representación da ADM, un dos organizadores do evento, Diego Gondar. Boas tardes, como decía Félix, ADM en colaboración co Concello do Grove, organizamos este acto en recoñecemento á trayectoria de Teresa Portela, que fai de uns días vén de engrandecela aínda máis cunha medalla de prata nos Xogos Olímpicos de Tokio. As metas están para acadalas e os límites para sobrepasalos, e Teresa acaba de dar unha lección maxistral de como facelo. Cada medalla lograda leva un gran traballo detrás, con moitas horas adicadas e sacrificio polo camiño. Ninguén mellor que Teresa para contarnos o longo percorrido hacia a mesma, no que de seguro houbo momentos de todas as cores. Non só sacrificio e traballo, a receita é moito máis complexa e non tería éxito sen talento, capacidade de superación, constancia e moitos máis aspectos que non temos máis que analizar a súa traxectoria para coñecelos. Entre eles, unha boa dose de humildade, que transmite en cada momento e que segue moi presente no seu día a día a pesar do éxito. Noraboa, Teresa, medalla de prata olímpica, máis que merecida. E traxectoria de ouro como deportista e como persoa. Tiñamos pensado entregarche unha medalla, mais puxeches o listón moi alto. Tería que ser de ouro e, como ben sabes, medalla de ouro só hai unha. Esta tarde noite terás que pelexar ata o final para conseguila. Con este pequeno detalle queremos recoñecer a túa traxectoria e agradecer e mostrar o noso orgullo de que ti sexas un dos símbolos do deporte español. Bueno. Vale. Xa para rematar, as palabras lévaas o vento, mais a túa traxectoria xa forma parte da historia de Grove, Aldán, Galicia, España e o mundo enteiro. 6 Xogos Olímpicos, medalla de plata en Tokio. Creo que non hai nada máis que decir, só aplaudir e recoñecer que estamos ante unha das deportistas máis grandes do deporte español. Bueno, agora tocaríame falar a min en nombre de Breogán, pero necesito a axuda do vicepresidente deportivo do Breogán, David Mascato. Por favor, David. E mentras sube David, direi que hai anos o Breogán creou o galardón da medalla de ouro da entidade para premiar a xente destacada. Ata agora entregamos un total de 6 medallas de ouro no transcurso da nosa historia, e sempre foi con xente da casa. A primeira medalla levouna unha persona da casa, que sigue sendo da casa, que foi Suso Casal, polos anos que estuvo do presidente. Tamén levaron medalla tres personas da casa, como son os nosos tres olímpicos, Alfredo Bea con catro olimpiadas, David Mascato con dúas olimpiadas e Joaquín Acosta, que estuvo presente tamén nunha olimpiada en Barcelona 92. Tamén é medalla de ouro do Breogán a leyenda do piragüismo de maratón e multimedallista Tono Campos. E como non iba a ser tamén medalla de ouro a nosa leyenda e tamén persona da casa como é Lino Cacabelos, que además do seu historial deportivo debe ser a persona que máis rapaces e rapazas montou en piraguas de todo o mundo. Agora a Xunta Directiva do Club Marítimo Deportivo e Cultural Breogán acordou entregarlle esta medalla de ouro a Teresa Portela polo seu merecemento e recoñecemento, que inda que non pertenece a Breogán, tamén é da casa. Vai entregar a medalla David Mascato, vicepresidente deportivo de Breogán. Ben, ahora, seguindo co guión do homenaxe, vai tomar a palabra o alcalde do Grove, José Antonio Cacabelos. Boas tardes a todos e a todas e en agradecemento en nome da ADM, Asociación do Deporte Meco, de toda a corporación aquí representada, de todos os partidos políticos, agradecerlle que hoxe estén aquí con nós compartindo este recoñecemento, este homenaxe a esta piragüista que, como ben saben todos, veciña do Grove xa desde fai anos. Eu teño que dicir que veño un pouco confundido porque é certo que vemos a facer un homenaxe a Tere Portela, pero tamén pensaba en outra muller, unha muller que creo que ten 7 anos, que se chama Naira, porque en palabras da propia Tere Portela foi a que lle dou a consigna clave para ganar a medalla. Mami gana. Entonces, ese recoñecemento tamén para esa rapaza que temos aquí diante. Falar de Teresa Portela é falar de unha vida adicada ao deporte. Fai uns días recuperaba un documental, unha reportaxe que lle tiñan feito na televisión, donde ela decía que empezaba en esto do piragüismo con 9 anos e a rutina diaria prácticamente desde esa edade que ela recorde é levantarse todos os días, coller a mochila e ir a remar, e ir a entrenar, a adestrar. E esa rutina mantena durante 6 olimpiadas, 6 olimpiadas. 6 por 4, 24 anos. Con este ano de Tokio engadido son 25 anos. 25 anos participando na expresión máxima do deporte mundial como son unhas olimpiadas. 25 anos que se resumen, si non me equivoco, en 38 segundos. 38 segundos dende que dan o pistoletazo de salida hasta que chega á meta, que, por certo, estes xaponeses nos fixeron sufrir un pouco en esto de que non salía na pantalla, que salía o tempo, que non salía, que si quedaba a cuarta, que si quedaba a segunda. Pero resumir unha vida de deporte día a día, días de inverno, de verán, de primavera, todos os días, en 38 segundos, creo que dificilmente nos podemos imaginar o que significa o deporte e os valores que o deporte supón para toda unha sociedade, para cada unha das personas que podemos hoxe compartir esta sociedade, este homenaxe e este momento. Constancia, sacrificio, esforzo, adicación, marcarse unha meta, como ben decía antes o presidente, o vicepresidente da ADM,. Traballar por ela e, como me dicía antes Teresa, a tranquilidade do traballo feito e ao final con todo eso veñen os resultados e eses resultados hoxe se concretan en esa medalla, pero todos eses valores creo que son moi válidos para cada un de nós desenvolvernos como personas nesta vida. Por eso creo que máis alá desa medalla de plata, que é un logro moi merecido e importantísimo, é o exemplo que Teresa Portela significa para todos nós. Por eso, esta filla adoptiva, que como ben saben, en este pleno de setembro todos os partidos políticos vamos a aclamar recoñecemento máximo que ten unha vila a Teresa Portela, esta filla adoptiva do Grove creo que ben merece a homenaxe que os seus veciños están facendo. Moitas gracias e boas tardes. Perdón, cousas do directo, non tiña moi claro o guión e desde logo o Concello do Grove, en nombre de toda a corporación, de todos os partidos políticos e ao fin e ao cabo a corporación e a representación de todos os veciños e veciñas, tamén lle queremos facer un pequeno agasallo a Tere Portela e, por suposto, nos emplazamos todos a ese recoñecemento de filla adoptiva do Concello do Grove. Es un muñeco de cristal, que es un gato. Mira. Un gato. Un reloj. Creo que eso lo tiene mi abuela. Perdón. Remato. O agasallo que lle damos é unha figura de Sargadelos, que realmente é un reloxo, porque, parafraseando un pouco esa famosa película que di sempre nos quedará París, nós vamos a cambiar e dicir Tere, ahora nos queda París. Y a mí me habrán dado Era un plato de un reloj de plato. Ah, qué guai. Boas, e ahora chega o momento máis importante da homenaxe, onde a homenaxeada Tere Portela vos vai dirixir unhas palabras. Mira, mira, mira. Bueno, muy buenas tardes. Lo primero, agradecer al Ayuntamiento del Grove, a la Asociación de Deporte de Meco y a todo el mundo. O sea, yo no me preparé discurso, ni mucho menos. Voy a hablar con el corazón, estoy muy emocionada. Llevo una semana en una nube que no me lo creo. Y bueno, me gustaría empezar diciendo que llevo más de 15 años viviendo en O Grove y que ya antes, siendo muy pequeña, veraneaba aquí y con la familia Radío, que son una familia excepcional, y llevo muchos años vinculada con O Grove. Lo que menos pensaba era que con 4 años al final me iba a quedar a vivir aquí. Y decir que me siento muy, muy emocionada porque, sobre todo por el cariño, ¿no?, de todo el mundo. Estoy súper contenta porque, bueno, principalmente por mí, porque he trabajado duro y mi objetivo era poder disfrutar de estos sextos Juegos Olímpicos y así me lo planteé. Tengo que disfrutar porque creo que cuando algo se disfruta, finalmente si el resultado sale bien y si no, pues te queda esa alegría en el cuerpo. Y gracias a todo ese trabajo y a mi familia, a la gente que tengo alrededor, pude alcanzar este objetivo, ¿no? Y esta medalla. Y tengo la suerte también de... Pienso que todos tenemos que sentirnos orgullosos porque pienso que O Grove es un pueblo... A mí me encanta, a vosotros supongo que también, evidentemente, pero sobre todo que es muy conocido, sabemos que por el turismo, sabemos que por el marisco, pero también por los deportistas olímpicos. Aquí estuvo Quini con unos juegos, Freddy con 4 juegos, David con 2 juegos. Y es increíble, a veces no valoramos lo que significa estar en unos juegos y es estar entre los mejores del mundo. Ellos lo fueron y siempre llevaron el nombre de O Grove por delante. Entonces es algo de lo que sentirse orgullosos y yo creo que... Es algo que Que todo el pueblo debe sentirse súper orgulloso porque a veces no valoramos y es algo extraordinario que, como se convierte en normal, no deja de... tiene que seguir sorprendiéndonos, ¿no? Y que todo el mundo, cuando ponga el primer paso en el Vao, pensar que están en un pueblo olímpico y eso es lo mejor del mundo. Y después, por otro lado, me encantaría, bueno, darle las gracias, como dije antes, también al Club Breogán de O Grove, porque siempre me lo pusieron muy fácil. Yo, mi lugar de entrenamiento es en Pontevedra, pero la verdad que siempre que tenía la oportunidad de entrenar aquí, disfruto entrenando aquí y siempre me lo pusieron muy, muy fácil para utilizar las instalaciones, para utilizar piraguas. Entonces, sobre todo este año, que la competición iba a ser en agua salada, siempre competí en agua dulce y era algo que también quería practicar y cada vez que salía a entrenar aquí y tenía posibilidad, pues siempre pensaba que ese entrenamiento podía ser decisivo para la competición de Tokio, porque era en agua salada y quieras que no, algo siempre cambia. Y por otro lado, quiero dar las gracias por todo el cariño que estoy recibiendo, porque me emociono. Hace una semana que conseguí la medalla, sigo en una nube y todavía sigo recibiendo cientos y cientos de mensajes y me sorprende el cariño de todo el mundo. Y sobre todo porque, claro, yo era un objetivo y era algo mío, personal, que yo quería conseguir, ¿no? Pues por todo el trabajo que había hecho. Entonces, que todo el mundo, que O Grove y demás pueblos, pues que lo hayan sentido con ese cariño y hayan echado unas lágrimas por lo que yo he conseguido, de verdad, mil gracias. Y después también, yo todos mis éxitos o las medallas, o aunque no sean medallas, muchas veces en mi camino no he conseguido lo que me había planteado, pero siempre he tenido un grupo a mi lado que han hecho todo lo posible para que yo lo consiguiera. Y es importante estar rodeada de grandes personas y gran gente, y me siento muy afortunada. Y me encantaría dar las gracias a mi marido, a David. Porque él fue deportista y trabajó muy duro para poder estar en unos Juegos Olímpicos y trabajó duro para conseguir un sueño que era conseguir una medalla, y junto con Freddy estuvieron muy cerquita, fueron cuartos, y gracias a él sigue remando conmigo en el mismo barco y hace todo lo posible para que yo consiguiera ese sueño y me ha hecho posible que lo consiguiera, gracias a él también. Y he podido vivir este momento junto a él en Tokio, entonces mil gracias por seguir remando conmigo. Y bueno, todo quien es padre o madre sabe que los hijos es lo más importante del mundo. Para mí, mi hija Naira, la amo, la quiero. Y aunque ella es pequeña no lo sepa, me ha dado la fuerza que yo necesitaba para afrontar mi día a día. Y ese, como decía José, ese mami gana, a mí fue la frase con la que me estaba en la salida y estaba a punto de salir, y fue con la frase que yo quería, ¿no? Basta que un hijo te pida algo que ponga, no sabía si iba a ganar o no, no sabía si iba a conseguir medalla, pero me dio la fuerza para afrontar la competición con toda la garra del mundo. Y ya por último, no me quiero extender más, no tenía nada preparado y vaya parrafada estoy echando. Gracias a la gente que me dio, eso, que siento su cariño, sean deportistas, sean niños, gente que no es deportista pero siguió los Juegos Olímpicos, sobre todo madres que han empatizado conmigo, con las que yo me siento muy identificadas, porque conciliar no es fácil y poder conciliar y poder sentirte realizada profesionalmente y llevar una familia no es fácil y es muy complicado. Y a todo el mundo, pues ya digo, muchas, muchas gracias. Me siento orgullosa de vivir en O Grove y me siento orgullosa de ser vuestra vecina. Gracias. Ben, pois ata aquí este homenaxe de hoxe. Dentro de 3 anos temos París. Esperemos estar aquí celebrando outro gran triunfo dos nosos deportistas. E, mentras tanto, iremos disfrutando e recoñecendo os grandes triunfos de todo o deporte meco, que son moitos e moi importantes. Moitas gracias.